¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. Aquí estamos, como todos los días, en Telemiño para echar un ratito comentando la actualidad. Esto toca miércoles, es día 9 y por delante, pues un tiempo que protagonizarán nuestros invitados hoy, a los que ya saludo. Aquí está Manuel Doval. Hola Manolo, muy boas. Muy boas. Encantado de saludar también a Luis Seara. Hola Luis. ¿Qué tal, muy boas? Encantado de saludar también a Xan Rodríguez. Hola Xan. ¿Qué hay? Muy boas. Vamos allá con la lectura de los titulares. El primero de ellos, como no podría ser de otro modo, las consecuencias directas e indirectas del terrible conflicto de Ucrania. La hostelería orensana ahogada por la crisis del girasol, la dificultad de suministro por la guerra en Ucrania provoca dificultades en los menús. 6 orensanos parten de Maceda para llevar ayuda y traer refugiados ucranianos. Estados Unidos presiona a Putin con el veto a la importación de petróleo, gas y carbón. En la parte inferior del periódico y con una pequeña fotografía vemos también pues el susto que se llevaron ayer en las inmediaciones de Tamallancos. 4 heridos en un tiroteo en esa localidad del concello de Vilamarín. El agresor, detenido después, la emprendió a tiros con un grupo de personas a los que acusaba de haberse llevado a su hija. Nos quedan 2 asuntos más en el apartado Más Noticias. En primer lugar, el móvil, cámaras de tráfico y una colilla, las pistas del crimen del bar Nomo. Y también Gobierno, Xunta y Regantes coordinan el plan para a Limia. En la fotonoticia parecía lógico, y lo es también, recoger una instantánea que refiere los muchísimos actos reivindicativos que hubo ayer por toda la provincia en el Día de la Mujer, y ahí está esa manifestación. Las mujeres ourensanas culminaron ayer en la Plaza Mayor una jornada repleta de actos en las que se reclamaron un año más la igualdad real y efectiva con sus compañeros varones. En lo alto de la portada, conexión con Portugal, prolongar la AG31, un tractor económico para 2,9 millones de lusos y ourensanos, partiendo de un estudio que ha hecho pues, el centro comercial Pontevella. Hoy con el periódico, un xornal escolar en el que hay ahí ese titular: un rocódromo para xogar e aprender. Asuntos, todos ellos, del miércoles 9 de marzo del 2022. Ahí estamos con toda la portada en su conjunto y a partir de ahora pues vamos a escuchar los comentarios. Bueno, pido a nuestros invitados de hoy que hagan una reflexión sobre lo que estimen oportuno, sobre lo que se está viviendo en el conflicto, en la invasión de Ucrania por parte de Rusia, un escenario que cambia minuto a minuto y que no hace más que, por cada minuto que sucede, agravar más la crisis humanitaria y, consecuentemente, pues todo el reflejo que ese efecto arrastre que tiene en otras muchas cuestiones, el efecto dominó que llega pues hasta los bolsillos del último eslabón de la cadena que somos los ciudadanos, los consumidores. Oleadas de solidaridad, oleadas también de preocupaciones y, en definitiva, una situación muy, muy compleja que, como la está viendo, viviendo o sintiendo, por ejemplo, Manolo Doval. Bueno, a verdade é que isto é preocupante. Si fai 2 anos estábamos falando de un problema gravísimo a nivel mundial como era o COVID, neste momento non deixa de ser aínda máis grave, ademais dasa circunstancia de que é algo que non tiña por que haber sucedido, porque o outro tamén non debía haber sucedido, pero neste momento parece mentira que no século XXI pois persoas indefensas, persoas civiles, persoas que viven, pois que pasen por esta situación tan traumática e que ademais lles costa a vida a moitísimas persoas. E non somente o que lle costa a vida, aqueles que non lle costa a vida, estamos vendo o sufrimento que están tendo, quedándose sin os seus bienes, tendo que marcharse. Pensemos cualquera de nós que mañá tuvéramos que marcharnos. Ten ocurrido outras veces, pero neste momento a verdade é que é masivo. O que non sai de aí eu entendo que é porque non pode, porque senón a xente deixar salir a súa muller e aos seus fillos rumbo a non sei donde e tal, isto desde logo é lamentable que no século XXI ocurran estas cousas e que non sexamos capaces de evitalo, porque as persoas e os gobernos e o mundo inteiro pois está para falar e falando se entende a xente. Claro, cando pois hai determinadas persoas que non razonan
e a única cousa que queren facer é aumentar o seu poder, non sei que tipo de poder, pois trae estas consecuencias. Eu, desde logo, me preocupa tremendamente, xa digo, primeiro os que morren, e despois todas as persoas. E colateralmente, pois isto está sendo unha crisis a nivel mundial que tamén é unha crisis humanitaria, porque os estados de pobreza pois empobrecen, por dicirlo, a todo o mundo. E empobrecen precisamente a todo o mundo e empobrecen máis aqueles que menos posibilidades teñen de sair adiante. E vou añadirlle unha cousa, e empobrecen o máis importante tamén que ten un país, que é o tema educativo. O sea, todo isto son unhas consecuencias que vai tardar moitísimos anos, aínda que parase hoxe esta barbaridade, traerá moitísimos anos, o que ocurriu en moi poucos días, tardará moitos anos en recuperarse e volveremos a ser o que debemos ser, unha sociedade donde temos que, iso da paz, que hai que traballala todos os días, pero desde logo debía de ser algo que tiñamos que ter todas as persoas. Co veciño do lado, é moito máis chegando a unha situación bélica desta magnitud. Luís, o teu turno. Bueno, pois se facemos boa máxima de que o home é un lobo para outro home, pois chegamos a poder explicar esta sin razón, porque é absolutamente intolerable, non? E eu vexo con enorme preocupación, non? Porque as guerras acaban producindo un efecto devastador, morte, destrucción, un éxodo masivo de persoas. Estamos falando de millóns de persoas que teñen que fuxir do país. E, efectivamente, decía Doval que hai xente que non pode fuxir. Os maiores de 18 anos non poden sair de Ucrania, aínda que quixeran, porque non teñen a posibilidade de facelo, non? E iso ten uns efectos aparte de devastadores, ten efectos colaterais, ten efectos sobre a economía do propio país, pero tamén do resto dos países, porque Ucrania ten, ademais, digamos, unha situación que é, cando menos, especial, non? É, por unha parte, o graneiro de Europa, xunto con Rusia, o 80% do aceite de girasol, que agora está prácticamente desabastecido nos supermercados, prodúcese en Ucrania, é o primeiro produtor mundial, pero Ucrania tamén ten a maior infraestructura gasística do mundo, non? O gas de Rusia, que é a primeira produtora do mundo, pasa por territorio de Ucrania, non? E, por certo, Ucrania, fixa da entidade desta infraestructura que o 4% do PIB de Ucrania é a costa, precisamente, de ter que sufrir esa infraestructura de redistribución do gas cara a Europa, porque Europa, que en todos estes anos, pois, de unha forma paquidérmica, lle costa moito moverse, non fixo os deberes e nós seguimos sendo dependentes do gas de Rusia, non se acometeu ese proceso de descarbonización e de aposta polas enerxías renovables e alternativas, e estamos agora nunha situación de dependencia. A Europa consume o 46% do gas, necesita o 46% do gas que recibe de Rusia. Por lo tanto, aquí hai cuestións que explican, de alguna maneira, pois esta situación na que estamos inmersos, e iso acaba provocando desabastecemento nos supermercados, acaba provocando, por efecto rebote, a carestía de outros produtos, porque no Estado español, efectivamente, consúmese máis aceite de oliva que aceite de girasol, pero é certo que o aceite de girasol vale o doble menos que o aceite de oliva, e moita xente consume aceite de girasol porque a súa economía non lle permite, ao mellor, facer outro tipo de dispendios. Por tanto, iso ten un efecto, como decía Doval, tamén na economía das persoas, non? A verdade é que é gravísimo o que está a acontecer. Debían de calar as armas e falar as diplomacias, pero a sensación é que entramos nunha dinámica e nun bucle do que vai a ser moi difícil sair, e desde logo cando saiamos con un coste terrorífico, como estamos vendo. Xan? Non sei se foi no anterior programa, xa creo que se suscitara un poquinho esta cuestión. Eu se dixera que, evidentemente, os estados realmente as vegadas contan pouco, porque se están tras bambalinas, estánse producindo uns movimentos e unhas accións que evidentemente non somos conscientes nin sabemos realmente. Para min é un misterio China,
que está esperando aí, agazapado, esperándonos, pero se cadra o albur de todo isto fai algún movimento. As guerras, evidentemente, eu non creo que haxa moita xente que defenda as guerras, o sea, realmente iso é un horror absoluto e total, non? Basta recordar por lecturas, claro, que eu non a vivín, evidentemente, os estertores vivironas, os meus pais xa eran pequenos todavía, o sea, ainda non a habían vivido, que decir, a nosa guerra civil. Realmente, que país non tuvo unha guerra en algún momento e realmente, pois, que pasa? Que despois o espírito de vivir, de alegría, vai superando eso, a reconstrucción do país, vanse esquecendo todas esas cuestións. Europa, sí, efectivamente, coincido con Luís, que un paquidermo realmente que non fixo os deberes en ningún sentido, pero tampouco os distintos estados dentro de Europa, non? Porque, por exemplo, eu non teño datos, pero España producía aceite de xirasol. Creo que se lle foron cercenando, tanto en España como en Galiza, como no resto das comunidades autónomas, foron cercenando a produción de cultivos que agora son vitais. Europa, hai recursos, hai medios, se hai que instalar provisionalmente, agora hai unhas centrales nucleares compactas con 50 ou 60% de menos problemas que ten unha central nuclear convencional das que nós temos na cabeza, é dicir, hai que incluso se poden instalar momentáneamente, quer dicir, se poden instalar se as puxéramos a fabricar con tempo, quero dicir, hai que facer unha cousa que chaman os americanos, bueno, os americanos e as nacións, os exércitos, chaman xogos de guerra. Xogos de guerra é, dicían os romanos, vis pacem para bellum, queres paz, prepárate para a guerra, é dicir, prepárate primeiro para unha situación que non debería de producirse. Entonces, cando estés preparado, entonces ahora, bueno, pues normalízate, regularízate. En que acaba todo isto? Non sei. Entón, pois temos milleiros de bombas atómicas, téñenas todos os países, pero realmente non nos acordamos delas máis que cando alguén dice vou a mandarvos un misil destes, ostra, entonces agora que pasa? Entonces, no momento que mandan un misil, habrá que responder, outros responderán. E que pasa? O problema é que o ar non é estanco, non está metido nunha caixa. A radiación e os efectos van para un lado e para outro. Ainda outro día había unha noticia destas de YouTube que decía os lugares máis seguros do mundo para resguardarse dun ataque nuclear. Pois daba má risa. Deixo aí. Manolo, algo máis? Bueno, poderíamos estar hasta pasado mañá, é certo. Sí, nunha tertulia que se está caracterizando sobre todo pola cuestión optimista despois da intervención de San especialmente. É lamentable que no século XXI, volvo a decir, é lamentable que agora Alemania multiplica o seu gasto militar. España, ayer decía a ministra que iba a aumentar tamén o gasto en cosa militar, porque ademais, decía unha cosa, a verdade é que a mí non me que genera postos de traballo. Hombre, eu creo que máis ben será para ter unha mellor defensa, pero pensando que hai outra forma de xenerar posto de traballo. Pero bueno, quero decir que única cousa é lamentar isto, que tamén hai que decilo, que agora non ocurriu solamente con eso, un pouco non estamos preparados, deixamos de producir materias primas que podíamos producir. Deixamos de fabricar, Europa deixou de fabricar os estados, Europa é unha lequia, os estados, está fora dos estados. Deixamos de fabricar microchips, deixamos de fabricar, pois claro, cando veñen maldadas, non temos e paralizamos todo. Hombre, pois a previsión aí parece que non foi moi axeitada, e as cabezas pensantes, pois creo que teñen que de outro xeito. Non é, o sea, ter un único proveedor prácticamente de cosas, xa non digamos. E tamén vou decir unha cousa, nadie estamos a favor, por suposto, pero mira, estamos tan preocupados por as centrales nucleares, como tú dices, hombre, houve centrales nucleares que se fixaron daquela maneira, pero cada día en Francia están facendo. Pero é que non ter centrales nucleares non quere decir que estés a salvo de que alguén que faga eso, pois vas a ter as mesmas consecuencias. Por lo tanto, a única cosa que hai que buscar é que compaxinar economía
é realidade. O sea, quero decir que non podes decir, bueno, porque hai que como teño este problema, porque se pensas neso, pois a verdade é que non... Moi rápido para cambiar. Sí, unha pequena cousiña. No, eu non estou defendendo o modelo nuclear de enerxético, estou defendendo un modelo donde as enerxías que chamamos alternativas, que non producen dano, porque o tema dos eólicos había moito que estudiar, porque, cuidado cos eólicos, o tema do sol está aí, pero bueno, tamén hai outros efectos colaterais que non se estudia. Eso está ben. Xunto, que decir, provisionalmente temos que resolver, o que non podemos é afogarnos, é dicir, realmente, enerxéticamente. Bueno, vamos a una pausa para la publicidad, enseguida volvemos en la segunda parte planteando ya otros asuntos. Hasta ahora, amigos. De nuevo con todos ustedes en la segunda parte nos acompaña hoy Manuel Doval, Luis Seara y Xan Rodríguez. Turno ahora para Luis Seara, que le pido también una reflexión sobre otro de los asuntos que tuvo carácter internacional, así se llama, el Día Internacional de la Mujer. Por ceñirnos a lo concreto, cada vez son más, y ayer quedó de manifiesto, pues la cantidad de actos reivindicativos de manifestaciones en lo lúdico, en lo cultural, en lo político, en lo sindical, en lo empresarial, para recordar el papel de la mujer en la sociedad, que a estas alturas de la historia todavía parece que tenemos que reivindicarla, y de hecho tenemos que reivindicarla. Hay también hoy una fotografía en la portada del periódico que revela pues, una manifestación que fue numerosa y que fue el colofón, como decimos, de muchas actividades que hubo en toda la provincia. Ahí tienen esa fotografía a la que hacemos referencia y que lleva ese titular de "Ellas reclaman una igualdad real". Luis. Pois a verdade é que a manifestación de onte foi impresionante. Eu desde logo quedei enormemente sorprendido porque a resposta foi masiva. Efectivamente, igualdade real porque a pobreza sigue tendo cara de muller, non? Téñense dado pasos, evidentemente, sería necio negalo, pero todavía queda moitísimo traballo por facer porque sigue habendo importantes diferencias, non? A nivel de pensións, por exemplo, hai aproximadamente unha diferencia de 450 euros entre a pensión dunha muller e a pensión dun home. Si falamos da fenda salarial, estamos falando aproximadamente tamén en torno a un 25% do que cobra menos unha muller que un home. Si falamos, por exemplo, das persoas, das mulleres que se incorporan aos consellos de administración das empresas, tendo en conta que as mulleres son máis da mitade da poboación, bueno, apenas chega a unha cuarta parte, non? Moitas cousas que avanzar, moitas cousas que facer, e ademais, pois eso hai que porlle rostro, hai que decilo, e sobre todo hai que implementar medidas que vayan ademais nesa liña, non? Porque podemos facer leis de igualdade fantásticas, que as temos, por certo, e que pouco a pouco ademais se van mellorando, que a aportación do feminismo organizado, pero despois, se iso non ten recursos para que se implementen esas medidas, bueno, pois quedan unhas leis moi bonitas, pero pouco prácticas, non? Hai un estudio moi interesante, ademais, que di que é unha porcentaxe moi importante de mulleres, home, que non que renuncien, pero que non acceden ao mercado laboral ou non forman parte desa actitud de buscar traballo porque teñen interiorizado o mellor o cuidado das persoas maiores, o cuidado de rapaces, o cuidado de persoas maiores, de dependentes ou de persoas con ese tipo de problemas. Efectivamente. E ese tipo de circunstancias non se dan. Efectivamente. Mira, hai un dato que é demoledor, non é? E ademais creo que ese dato podes atopar no Observatorio Galego. Unha muller de media adica en torno a 5 horas diarias para o cuidado de maiores, menores dependentes e o fogar. Pero que moitas desas mulleres que adican ese número de horas, non? Vense abocadas a ter que traballar fora incluso para poder incorporar, poder aportar á economía doméstica pois algún diñeiro que permita sobrevivir nesta difícil situación que se produciu logo da crise de 2008, pero que despois se reproduceu agora ca situación pandémica, non? Por lo tanto, ese é un dato que efectivamente revela pois tamén unha situación de desigualdade crecente e grande. Xan. Sí, bueno, fora da picaresca,
Quitado eso, pois, evidentemente, coincido en que realmente hai un problema, unha problemática que acaba de expoñer Luís, efectivamente, de esa problemática de que as mulleres teñen máis ocupacións digamos, con tareas que non son estrictamente laborais fora do fogar. Esta política de igualdade para a muller, eu creo que é unha responsabilidade de todos os empresarios, Os empresarios, cando eu particularmente no que a min me atinxe, en algún momento tuve traballadoras, se teño algunha traballadora no estudio, eu cando lles fago entrevista de traballo, eu olloas como se fora un varón, eu non estou mirando se é unha muller. Despois hai que ter ese cuidado, efectivamente, de que ás vegadas hai que lle deixar un poquinho flexibilidade no horario, porque realmente non poden, a veces teñen que sair correndo, non poden, porque están atrapadas en ese... A muller normalmente, como un home, pero saben agradecer ese tipo de xestos, é dicir, que realmente cando tú fas esa flexibilidade, que inda que non sexa por obligación laboral, que decir, pero a faz ti personalmente, e aí é onde se fai esa política de igualdade, faise cada empresario, cada persoa que ten traballadores ou que está a cargo de algo, faise aí, é o que creo que se fai. Por outro lado, pois, evidentemente, hai que limar esa fenda salarial, hai que limala, non? E hai que aproximar, pouco a pouco. Manolo? Bueno, eu sempre digo que hai normas que era mellor que non avanzouse moitísimo no tema de igualdade, pero era conveniente que non tuvera necesidade de existir determinadas leyes. Se as persoas fósemos iguales non era necesario unha lei de igualdade. Sigo pensando que aínda non temos, lamento que estou observando que a pesar do que se traballa na ensinanza, o tema da igualdade e tal, pois vexo determinadas cousas que me gustan moi pouco. O sea, que as novas tecnologías, que son o gran avance, pois utilízanse lamentablemente para ir contra as rapazas. Entón, que quero dicir con isto? Que no aprendizaxe aínda non se interiorizou no ADN das persoas, non se esa igualdade. A igualdade nace desde o momento que nacemos, que vimos ao mundo, temos cousa. Para que? Para que no futuro, que decía Xan, cando a mí me ven unha persoa, non me ven pedir un traballo, nin un home, nin unha muller, nin lle vou ofertar un posto de traballo, nin tal, nin vou a ser en cualquier faceta da vida, ver unha persoa. Lamentablemente ocorren moitos incluso delitos porque está vendo, en lugar de ver a un igual, en lugar de ver ali unha persoa, ve o que non ten nada que ver na realidade. O sea, ver a debilidade, ver non sei que, ver que eu como son máis fuerte, esas cousas hai que correxilas desde que se nace. E correxirse onde? O sistema, o aprendizaxe. As persoas teñen que aprender en igualdade cos que están ao seu carón. E se iso se interioriza, pois é probable que ese señor que no seu día sexa empresario, sexa o que sexa, pois vai haber diante del unha persoa que vai a traballar. É igual de compañeiros, compañeiras. O sea, que desde o momento que no, mira, isto, no. Esos tics, a veces que se amosan, é que incluso se fai con un pouco de chulería. Iso ten que desaparecer da cousa, porque as persoas somos iguales. Somos as iguales. E cando empezamos a ver xusto as diferencias, pois igual que coas persoas que teñen determinados déficits de cualquier tipo, a diferencia é mínima. A diferencia é mínima, pero sempre vamos a... Entonces, por lo tanto, ou se traballa e se amosa esa igualdade real na vida, non solamente no traballo, como dicía ben Luís, no tema das pensións, no tema do salarial, non. É a igualdade en xeral, a igualdade desde que, xa digo, o sea, cando a ti che ven, non che ven venche unha persoa, ou estás cunha persoa, un compañeiro ou compañeira de traballo é unha persoa máis, non existe a diferencia. E desde o momento que se ve diferente, pois aí, digo. Bueno, voy a plantear otro asunto. Ninguno de los tres invitados, que yo sepa, es militante del PSOE. Ninguno de los tres. Non. No caso teu estaría mal visto. Ninguén foi. Exactamente. En o caso de Manolo tamén estaría mal visto. O Xan milita en Ciudadanos.
sigue militando en Ciudadanos. Bueno, De momento. que opinades, a ver, empezamos por Xan, así moi rapidamente, da crisis que está vivindo o PSOE. A ver, rapidamente fago un pequeno resumen. O partido dentro dos procesos internos de estrutura dos seus grupos de poder e as súas estructuras organizativas ten para a volta dunhos días unha cita importante que é a de nombear o equipo que vai a dirixir os destinos do partido na cidade durante os próximos anos. As tensións son obvias, o xornal así o determina e así certifica, pero non é porque o diga o xornal, senón porque moitas fontes dentro do partido así o queren trasladar á opinión pública de que están hiperdivididos, é dicir, mentras estamos preocupados polo que estamos, parece que un partido como o PSOE está especialmente preocupado en facerse dano a sí mesmo ou que se di vulgarmente darse de tiros nos pés. Xan, que opinas? Estamos falando dun partido, como se chama ahora, un partido de Estado, un partido estructural, un partido que no caso da cidade, por exemplo, é o que máis concelleiros e concelleiras ten, unha corporación municipal. Estamos falando, polo tanto, dun partido sistémico, que se dice. A ver, eu desexolles o millor, non? Desexolles o millor e que teñan clarividencia, non? Nas comunidades hebreas, cando se vai montar unha nova comunidade allende das poblacións existentes a un territorio novo, no que acceden novamente, pois teñen que ter, primeiramente ser 10, e unha vez que son 10, deses 10, ao non ter rabino, pois entre eles collen un que fai un pouco as funcións, non? E curiosamente collen o millor, o máis dotado. Non é aquilo de que, non, é que quero ser eu, non. Fanse, non, vai ser tú, non, que... Bueno, eu creo que se nos partidos, como noutras cousas da vida, se fixera un pouquiño algo así parecido a cadra, non sei, chegaríamos a unhas cuestións que tendríamos un goberno que desbloquearía certas cuestións que agora se están a producir, non? Digo eu. Entón, eu, basicamente, para ser breve, eu diría que veña adiante, eu alédome moito de que se xunten e se son capaces de superar esas divisións internas, que cheguen a buscar un bo candidato, persoas que o acompañen, e a cidade de Ourense necesita uns partidos fortes integrados e, sobre todo, con cabeciña. Luis, como estás vendo este asunto? Bueno, pois con interese, porque eu son responsable de unha organización política que tamén foi elexido recentemente, e teño que dicilo por unanimidade, o que tamén revela a boa situación que se está a vivir neste momento na miña organización, pero eu vivín esa outra situación. E cando hai conflictos internos, os conflictos internos ocupan demasiado tempo e non permiten ver a realidade que hai fora das organizacións. E fora das organizacións están pasando cousas, e hai que estar moi atento ao que está pasando. Por lo tanto, dificilmente ti podes ser alternativa a algo cando tes a casa sin arreglar, non? E eu, evidentemente, o que lle desexo ao Partido Socialista, porque creo que é unha cuestión, ademais, de absoluta necesidade, que se rearmen. Evidentemente, os procesos tamén teñen os seus conflictos, eso ninguén o dubida, que saian ben parados deste proceso, e que empecen realmente a traballar na alternativa, porque eu creo que é o que neste momento está demandando de nós as veciñas e veciños de Ourense, unha alternativa creíble, seria, non? Nós estamos nos adicando a eso, desexamos ao Partido Socialista o mellor e agardemos que se poda conformar esa alternativa que Ourense precisa. Gracias. Manolo. Eu vou partir de decir que primeiro arregla a túa casa e despois tal. Non obstante, eu creo que é positivo para os cidadáns, porque ao fin e ao cabo os partidos, se non teñen ese fin de estar despois ter responsabilidades de goberno ou de oposición ao servicio dos cidadáns, para min non terían ningún valor.
Por lo tanto, é conveniente que as organizacións que teñan os millores cuadros directivos, porque, en definitiva, pois debe de beneficiarse os cidadáns a quen despois, xa digo, no papel que lle toque que os cidadáns despois decidan. Falar eu do que ten que facer o Partido Socialista cando na miña casa, pois creo que tamén houbo lamentables situacións. E non hai moito. E non fai tanto, pois diría, mira, arregla primeiro a túa casa. Isto ocurreme sempre que sabes que o fago, que procuro, salvo que sexan casos moi puntuais, non opinar de outros concellos cando teño responsabilidade no meu. Dice, non tes bastante que facer no teu e tal. Entón, por tanto, bueno, eu desexo, como ben decía, creo que é positivo que os partidos salgan fornecidos de cualquier situación. Nunha elección, pois, evidentemente, hai que é bo, o sea, que haya persoas que teñan distintos perfiles e distintos tal. Eu sempre coincido con Xan, o millor éter, o millor xogador do mundo no equipo, porque sempre che pode meter millor os goles. Por lo tanto, bueno, pues que arreglen o millor posible, e que a democracia é eso, aceptar o que, se se presentan dúas alternativas, que elixan a millor. A millor, sobre todo, pensando sempre nos cidadáns, non pensando nos intereses persoais, que iso é o que eu entendo que é a política. Había un conflito nun barrio da cidade coincidindo co Entroido, entón había un conflicto de xente que se levaba mal e decidiron chamar a Guardia Civil. E chegou un Guardia Civil xa entrado en anos e tamén en kilos, e cun fondo sentido común dixo, pero arreglai vos a cocilla a cachucha. Exacto. A millor ONU que pode... Os do PSOE que se arregle que cozan a cachucha. Moi rápido. Débese de ver con absoluta naturalidade e normalidade que haxa debates internos nos procesos, non? Sobre todo falando de proxectos. O que sí que non é bo é... Persoas. Claro, falar de como queremos nos controlar a organización X. Non digo que... Eso é o malo. Ahora, falar de proxectos, eu creo que eso o que fai é remozar as organizacións e dinamizalas. Manolo, paso ben, até a próxima. Ata a próxima. Un placer, Luís. Grazas. Gracias, Xan, até a próxima. A vos, a todos. E a todos vostedes, graciñas tamén por estar hoxe connosco. Voltamos mañán a comentar algunha das súas noticias. Mientras tanto, a disfrutar, amigos.